nos vamos a estar. Vamos a empezar. Este é o noso primeiro podcast que facemos. Chámase Ventrelles Surfcast. Eu son Iván. Eu son Bruno. Eu son Bruno tamén. Joder, que ben acompañado estou, eh? Así de gusto. Hoxe temos un invitado especial que, a ver se o coñecedes, Miguel Antonio Castro Vázquez, se chama, auténtico Miguelón. Que tal, Miguelón, como estás? Pois moi ben, moi agradecido de estar aquí con todos vosotros. Bueno, nada, solemos muchas, estar máis ben na auga, pero esta é unha nova iniciativa que tomastes, que se agradece moito, e que espero que teñades moitos máis invitados, e seguro que moito máis interesantes que a mí, porque eu, bueno, son un conocido máis de aquí do pueblo do mundo do surf, pero tampouco nada do outro mundo. Experiencias moitas, porque casi en 30 anos que levo entrando na agua, pois algunha así que se queda gravada a fuego, casi nada. E bueno, pois ir contando e xa vamos vendo como vai isto e listo. Así que vai girando. Pois moitas gracias a ti, tío. Hoxe de momento non. Tocou currar de noite, se de feito madruguei un pouco para vir aquí e cambiar un pouco o sono. Non todo é estar na agua, pero bueno, intentarase máis tarde. Eu lo sabía, que había un temporalazo hoxe de la hoste por aquí, é verdad? Sí, sí. É unha animalada. Que logo, como che deu por... Porque, joder, aquí na Mariña, en Burela, tampouco hai moito, moita afición así, sabes? Non é o normal facer surf. A días de hoxe xa hai máis afición da que hai. Hoxe, a ver, todo está moi conectado con internet, vese moito máis, está todo moito máis exposto. Antes, pois mira, contoche que a miña primeira interacción foi vendo un campeonato de surf na gallega. Así que imagínate, daquela, o que se me iniciou foi coller meter o VHS e gravar. Sabes, gravei, e bueno, eu penso que vin esa cinta que era un campeonato. Tiñas que gravar a... Sí, sí, estaba gravando en directo, que era o campeonato transmitido, que a mellor naquilo era un resumen e che duraba media hora, sabes? E bueno, gravei, e salía Pablo Solar facendo uns giros na súa manga e tal, bueno, e debín ver ese vídeo tal, e así que pasou un pouco o inverno, creo que lle dixen a miña mãe que era tal, e a miña mãe nunca lle gustou iso de tal, por medo a que che pase algo na auga, bueno. E aí, aí empezou un pouco todo. O primeiro brau foi o típico brau de bañador, aguantar hasta octubre casi en licra, e despois sí que o seguinte inverno xa foi máis xa con entrar en inverno, empezar o circuito gallego de bodyboard, bueno, así algunhas cousiñas. Ti empezaches polo body, non? Non empezaches directamente polo surf. Sí, eu botei bastantes anos facendo body. E despois, bueno, pois pouco a pouco... Buf, pois mira, tiña 16 anos, pois sería no... no 1996, algo, así que imagínate. Joder. Pois que son casi 30 anos de entrar na agua xa. Hai moita diferencia de facer body, porque eu, a verdade é que nunca fixen body, sabes, o único de pequeno e tal, pero hai moita diferencia de facer body a facer surf, en canto a... Sí, a ver, eu noto que no material técnico onde se nota moito, porque eu, por exemplo, noto que ahora compro moitas tablas, gustame moito probar tablas distintas, bueno, é un pouco friki neso. Despois, o que non se diferencia tanto é a hora de achegarse a ola, de mirar o mar, iso... É para os dous mundos igual, xa, de feito, compartimos en todos os baños xente de surf e xente de body. E, bueno, tens que ter a mellor un pouco máis de elasticidade, bueno... No cosas, body? No body. Os spots son un pouco máis radicales e tens xa cierto nivel, buscas máis slabs de fondo de roca, codos potentes, e o mellor... Por exemplo, a mín para surfear gustame máis sola, pois, como me vais preguntar despois... É un pouco máis para surfear, maniobra, que pode surfear igual slabs e tal, pero bueno. Sí, é distinto. É distinto xa. Bueno, enlazando co que dixaches antes de gravar QVHS, que a verdade é un dato curioso, sí. Queremos te preguntar, como fuche levando no tempo, o paso do tempo no surf, digamos, o sea, de cando empezaches a hoxendía, cas novas tecnologías, por exemplo, co tema de, pois ahora miras o parte, hai aplicacións en internet. Sí, bueno, como era iso antes de ter tanto acceso a tanta información? Vou vos contar, porque antes, sin nada disto, o que facías era mirar o mar, basicamente. Máis ou menos conocías os spots que ibas máis ou menos fijo, sabías onde tiñas que ir e onde tal, pero nunca ibas a encontrar un baño como podes encontrar ahora, boa esta marea tal, era inviable. Eu
desde moi chaval xa empecé a traballar nos armadores de Burela e ali tiñan un cuadro, unha máquina pa ver os partes, entón, sinde que non houver internet, eu xa sabía un pouco... Estaba xa xa metido no tema. O raposo, sabes, o que se podía mover, en como entraban as borrascas e tal, e a partir dai, xa antes de que viñera un ingurú... Era un pouco como tráfico de partes, non? Sí, tú estabas ali, para as lanchas e tal, cando tiñan que salir ou cando non podían salir. Eso, pero bueno, eu acórdome de... Cando empezaba, iba a Marosa, ao mellor tres veces ao día na bicicleta, así que xa só con ir, controlar se tiña baño ou non, ir na bicicleta xa facía suficiente deporte como sí, pa volver pa casa e dicir, hoxe sí, surfei aí, casa. Básicamente eso, que mirar, conocer as playas, as corrientes, os fondos, como está no momento, e ora, notase moito máis a diferencia, porque ora... tamén se masifican máis as playas. Sí, ora, sí, bueno, aparte antes non había xente, tiñes que quedar con dos outros colegas para poder surfear con alguén, e ora baste, como non vayas ás 6 da mañá de brao, sí, estás con 100 personas na auga tranquilamente para un baño de medio metro. Sí, sí, sí. Sabes? Sí, claro, iso tamén é un pouco culpa do que falas ti dos partes, porque claro, tú miras en algunha páxina hoxendía xa pon pois X playa, 5 estrellas, e xa sí, a xente ve eso, sí, ao final claro, non fai falta casi nin mirar, nin pero saber bueno, un pouco de partes. A ver, eu creo que todas as cousas teñen a súa cara e a súa cruz, sabes? Está claro que antes o surf era moi minoritario, sabes? Entonces, pa vivir un pouco dese mundo non se podía, porque non había marcas, non había sponsors, ora hai moito máis de todo eso, sabes? Hai moita máis xente que pode incluso chegar a vivir profesionalmente, non seña competindo, senón seña tendo negocios, facendo viaxes, facendo entrevistas, facendo un montón de cousas que antes, sabes, fotógrafos, que antes casi non había. E ora abreuse un mundo moito máis aberto, sí, sabes? Como que a industria do surf medrou... Sí, medrou abismalmente... Sí, profesionalizou, sí, sobre todo nesta zona de, bueno, de España, Europa... Sí. Que non noutros países que están moito máis... Sí, son aínda países... Sabes, Australia, Estados Unidos... Ah. Bueno, que teñen un mundo do surf moito máis... Sí, arraigado á súa cultura, sí, digamos. Sí, moito máis arraigado. Vamos a seguir un poquinho ca historia, entón. A falar un poquinho da historia do surf en Burela. Xa dicenos que levas 30 anos meténdote no mar. Pues, sí. Contanos un pouco eso. Que xente había daquela época que facía surf, que poetas... que quizás sigan hoxendía facendo surf ou quizás o deixaron. Sí, bueno, mira, moitos siguen, algúns siguen con moitas ganas, outros foron deixando porque a vida cambia, tes familia, bueno, tes distintos proxectos, cada un toma o camiño que ten que tomar nese momento. Pero bueno, algúns xa non están tamén, as cousas como son, porque a ver, a vida depara cousas que non son agradables e así é, pero bueno, daquela éramos moi poucos. 4 de Burela, 4 de Foz, algún guiri que che coincidía moi, pero bueno, moi poucos, non como agora que tes unha masacre. Entón, sí que recordo moita xente de Andes, que seguro que pasaredes por aquí, porque seguro que teñen un montón de historias, algúns que son incluso empezaron bastante antes que a min. Eu recordo que xa daquela, pois, mira, daqui da zona, acorme unha vez que fun a Marosa, eu aínda non surfeaba, e había un campeonato de surf, e xa andaba por aí Luís Jo Casal, andaba Heavy de Foz, un domingo de Viveiro, bueno, xente Nacho de Viveiro, que xa teñen ao mellor unhos cuantos anos máis que a min de experiencia no mundo da auga. Sí que son moi interesantes para traer tamén aquí, e despois tamén por Foz hai xente como o Chula, que xa competía daquela en Body, Heavy, Luis Escolar, un montón deles, por Viveiro, que a máis hai, pois está Riz, Chumi, bueno, acho que xa dixen antes, bueno, despois tamén hai xente que está empezando ahora con moita forza, e iso quer dicir algo bon, sabes, que hai xente que ven con ganas e que está pillando moito máis nivel que non había casi antes. Ora, por exemplo, está este chaval que se chama Martín, creo que lle pon Colapinto. Sí, Martín Colapinto. Sí, pois que o está dando, que o está petando, bueno, sí, xente, sí, bueno, moitas outras que eu sou malísimo pos nombres, entonces quedaránse moita xente no tintero, José Huevo, que é tamén, sabes,
un referente. Son un pouco os precursores do surf aquí na Mariña, sí, non? Sí, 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 eu creo que un dos máis destacados foi esa época que, bueno, foi cando se facía o circuito gallego e xa moitos deles xa iban a algúns campeonatos dese circuito. Bueno, seguimos, que tivemos aquí un pequeno problema técnico. Estabas nos dicindo un pouco dos precursores, que eran aquí, pois, Luís Jo Casal, o Heavy, sí. Chula, esa xente. Sí, Nacho de Ibeiro, bueno, Luís Menino tamén. Nada, un pouco nós, cando empezamos a surfear, para nós eran os precursores, sabe? Supoño que esa xente, sí. Antes desa xente, habría outra xente que tamén facía surf nesa época, non? Quer dicir, pues... é imposible que foran os primeiros, así por... Pois iso teredes o que preguntar a eles máis ben, sabes? Porque eu aí xa sí que me sinto un pouco máis perdido, tal, pero sí que ao mellor lhes pasou unha cousa máis ben parecida como a min, sabes? De que ves nunha televisión, sí. Ou noutro medio de comunicación, porque ora non é como ora, ora colles calquer teléfono, sí. Calquer ordenador e xa estás conectado con un mundo que está ao outro lado de, claro, claro. Do globo, entonces sí que tal, pero a ver, está claro que de algún lado lles veo a afición e a seguiron hasta día de hoxe, porque son xente que le van surfeando, pois se eu levo casi 30, les levan casi 30 e algo, 40 anos si me descuido. Os anos van pasando. Alguna aventura que nos poidas contar así con esa xente que digas tú, buf, pois un día pasounos. Buf, sí, bastante. Sabes? Sí, no? Sí, sí, pero... A ver, sobre todo aquí faigo mención especial a unha persona que se foi, que foi Aleixo. Sí. Que ao mellor vosotros xa casi nin recordades ou vos coincideu moi pouco. Nos coñecémola polo monumento que ten ali na Playa da Marosa. Sí, bueno, pois sí, ese, cando era un crío, eran os primeiros que xa empezaban a ter carné de conducir e non era unha aventura, era todos os días unha aventura. Sí. Sabes, porque daquela non había un duro. E arrancabas, metías 100 pesetas de gasolina, chegabas hasta donde podías, comías 4 cousas e así a maior parte dos días, sabes? Non... E despois, claro, cando empezamos no mundo, o ano que puidamos ir gracias á tienda que había aquí en Burela, unha pequena tienda que se chamaba Tomagoma, pois que nos levou uns cuantos facer o circuito gallego. Íbamos, daquela éramos un grupito de 4 ou 5 personas, estaba Aleixo, Varela, Walter, Verde, Varela. Sabes que... Claro, bueno, ti competiches no campeonato galego, non? Sí, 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 de body. Sí. E bueno, temos aventuras por aí de estropearse no seu coche, 5 personas cas tablas, estropearse no seu coche, poñerle un manguito dunha lavadora para chegar a Vigo, e historias así continuas, sabes, aparcar... nun coto de caza sin darnos cuenta e os jabalís polo alrededor e bueno, e historias desas e despois de festa muchísimas, sabes? Sí, no? Pero bueno, as típicas de chavales pois desa edad que claro. Salen e arman parda, vamos, sabes? Sí, pero no. Imagínate, daquela con 16 anos empezabas a salir, ibas con xente máis maior, entonces para min iso era un boom de aventuras. Sí. Era impresionante, para mí foi unha época dorada, pero ao mesmo tempo o mío mundo de competición tampouco me acabou de chamar moito, é moi difícil, non só pola exigencia de tal, sino pola exigencia económica. Eso é o que te iba a preguntar agora, que tal ese, pois ese mundo, o mundo da competición, sabes? Quero dicir, moita diferencia entre ser un free surfer, por decirlo de alguma maneira, ser un surfista de competición que vivas un pouco para eso. Moita diferencia non. Hai unha diferencia básica que é a económica. Iso como en todos os lados, claro. Sí, o que te move cando empezas é a pasta, porque eu acórdome que se tiñas que ir a Vigo, tiñas que ir con pasta, tiñas que quedar nos sitios, tiñas que facer vida. Eu era un pipo, sabes, un neno, sabes, dependía da moneda, sí. De mamá, dependía de que algúns compañeros te acompañaran, te levaran en coche porque non tiñas carné. Pero bueno, as ganas eran as mesmas para ser free surfer que para ser de competición. Hai xente que leva mellor pois estilo libre surfear, eu por exemplo son así, sabes, non me gusta a masificación de playas, intento buscar sempre ao mellor un pico un pouco peor, que poida pillar máis solas ou
sabes? Sí. En un mundo de surf sí que hay que ser muy competitivo. Ahora, para ser profesional, tienes que tener un nivel altísimo. Es muy difícil llegar a ese nivel. Tienes que tener marcas que te respalden, otros medios que te apoyen económicamente, que moita, a mayor parte de las veces venían siendo familiares, porque es un deporte minoritario ainda, ainda que parezca que no, ainda sigue siendo muy minoritario, ainda que teníamos mucha más gente en auga, pero sigue siendo eso, ¿sabes? Tú ahora vas a un campeonato de surf, para una prueba de selección gallega, si quedas de primero, o mejor, no sé, los premios de ahora, pero mejor te dan 300 euros y te los dan. ¿Sabes? Antes ibas, se daban pues un neopreno, o dábanche una tabla, pues intentabas venderla, o sabes, o intentabas para sacar algo. Bueno, claro, que... eso sí, bueno, o que se quería comentar, lo que falaste antes de la tienda esta de Tomagoma, sí, de cómo era el tema de conseguir material de surf antes, porque ahora pues hay páginas de internet o un mercado de segunda mano muy amplio ahora mismo, pero antes que no había nada prácticamente, o qué dices tú, ganabas un campeonato, dabanche una tabla, sí, ¿cómo, bueno, cómo conseguías? Pues mira, yo tenía una tienda de referencia de la Mariña, que para mí fue a tienda, una de las primeras tiendas que hubo tal, que residía Mari de Palau. Es una tienda de toda vida, que fue la primera tienda que visité yo de surf, fue allí, donde mi mamá me desregló o meu primeiro corcho, y allí empezó, ¿sabes? No sabía, no tenía ni idea que tenía que tener aletas, Mari, no, van a hacer falta unas aletas porque tal, bueno. Así fue la primera tienda que visité. Después aparecieron otras tiendas que ya tenemos más, pero bueno, o básico, que tenías que ir a tiendas. No había, claro. Cada tienda tenía unas marcas, ¿no? Era muy difícil que todas tuvieran todas esas marcas. Tal. Ahora, claro, te abres una página, tienes todas esas marcas de todo el mundo. Tal. Antes no, ibas a una tienda, pues a lo mejor tenía Billabong, Quicksilver, Rip Pool. En otra tiñas otras marcas distintas, ¿sabes? Tengo una pregunta con respecto a lo que mencionabas antes de los competicios, o ya mejorar así en general. Antes había, por ejemplo, solo revistas, o postes, o quizás algún vídeo VHS. ¿Cómo hacías para mejorar y decir, ostras, quiero aprender de esta maniobra? O... Porque claro, tampoco había gente aquí... Bueno, pues eso quedó sin uno solo. O sea, yo aprendí mucho. No mundo é unha cousa distinta que hai no estilo libre, bueno, no free, ao de competición, que tú cando vas competir progresas moito máis rápido, sabes, porque tú xuntaste con nivel, con máis nivel, sabes, con xente de máis nivel, e eses tiran moito máis de ti e fanche facer tal, e despois revistas, vídeos VHS, sí, pouco máis, sabes. Eu tiña, cando veo a tienda palí, tiñan 3-4 vídeos, tampouco había moito máis, eu penso que me tiña grabado os vídeos eses de body a tope, sabes, porque os debín ver 40.000 veces. Había un vídeo que se chamaba Seek and Destroy, outro, bueno, xa é así, pero bueno, moito era nos campeonatos tamén, que había xente con nivel, Moncho Gesteira, Lillo Benza, Caco García, sabes, que daquel xa andaban moi ben e tiraban moito do que era o bodyboard naquel momento. De sigue surfeando esa xente? Sí, de feito moitos dedícanse profesionalmente ao mundo porque teñen escuelas, teñen, algúns teñen tiendas, entón siguen moi relacionados co mundo do surf, como tamén Antón Chula, Nacho, tal, José, que é comercial de Rip Cool, sí. Moita máis xente que ten negocios e logrou encadenar a súa pasión a ese deporte para o mundo profesional. Entonces si sí se pode vivir realmente se lle pos ganas e esforzo. Muy bien. Pues vamos a tirar logo pola pregunta de cal é a túa tabla favorita das que tú veches desde ese primer corcho, incluso falando do surf ahora, con que tabla te quedarías que digas, dios, esta tabla, que pena que a vendín, ou ainda conservo esta que é do ano da pera, sabes? Esa pregunta para min é super complicada. Sabes, é super complicada porque me gustan todas. Sabes, gustame probar todo tipo de tablas. Seña un tablón, seña un twin, seña unha midland, seña un shortboard, todo tipo. Pero se día de hoxe me teñen que escoller, e dice, solo vas poder surfear con esta tabla, escollería unha tabla casi polivalente de unha 5-10 que me permita surfear entre medio metro, 2 metros,
e que me deixe facer as miñas maniobras, giros, bueno, algo de soltura nese rango de olas, porque claro, despois o mundo das tablas é grandísimo. Con un twin surf é diferente, un twin finch é tamén diferente, un shortboard tamén, piden olas distintas, claro. Se tes un tablón xa sabes que vas buscar un baño pequeno, aí hai un mundo, é pa gustos colores, eso uf, é complicado, pero bueno, unha 5-10 quizás. Unha 5-10, aí, sí. Boa decisión. Sí. Qual favorito da zona? Boa. Comprometida esa, eh? Sí, pero bueno, vou ser moi claro, hai moitos, sabes, temos, gracias a Dios, cando salen ben as condicións climatológicas, temos moi bons picos, podemos surfear moi boas olas sin ter que ir a ningún lado, pero eu a día de hoxe sigo me quedando camaroso, e dicen, ala, xa está, está o local, tal, sí, va, digo vos por qué. Mira, eu agora teño familia, a mí é moi cómodo salir en 5 minutos estar na marosa, é o mellor, se está ben, en 40 minutos poder pillar un montón de olas surfeables que non señan as demais calidades da zona, posiblemente, pero me dan para facer os meus giros, as miñas surfeadas, tal, xa chego a casa que xa te liberaches, sabes? Sacar su mono un pouco. Sí, sacas tu mono e surfeaches e estás cómodo porque estás nunha playa, ao mesmo tempo vas a esa playa porque tamén encontras xente ca que te sintes moi identificada e moi cómodo, sabes? Vas a estar surfeando sin ter que mirar o que pillas o que non pillas, tropezaches un pouco, pois non pasa nada, sabes? Desculpa, é listo. Sí que é verdade que, por exemplo, a Marosa ten un pouco esa aura de barra de bar, non? De chegar ali en verán e estar ali pois 6-7 personas da casa, pois botando entre as nosas charlas, estando ali, pá, se colles ou las colles, e se non, pois estás ali na auga. Sí, eras catro parrafadas, riste sí. Un pouco, e sí. Iso tamén é moi importante de un spot, sí. Pois sí. Ter esa, claro. Esa sintonía con pa ele. Para min é casi fundamental. Onde hai tensión xa non soles pasar ben. Entonces está claro que no mundo do surf o máis importante é chegar e pasalo ben, sabes? Desconectar, sabes? Para min o mundo do surf é como un lugar de catatonia, sabes, por decirlo de alguna maneira, donde chegas e entras pa mí no mundo maravilloso que te desconecta do mundo real. O sea, non que o mundo real seña malo, porque despois, desconectas sí, sí. Ese momento e volves con outros ánimos pa xunto da familia, xunto dos amigos, facer a vida laboral, esas cousas. Entonces, eso é moi importante. Eu creo que é un deporte que é único nese sentido, porque conéctate como ca naturaleza, non? Estás no mar, estás nun medio que non é o teu, dependes por completo do clima, sí. de se hai olas, de se non hai do vento, de moitos factores que non dependen de ti, permiteche, a naturaleza permiteche disfrutar de eso, non? De estar aí nesa ola. Estás máis jodido que noutros deportes. Desconectas muchísimo. Claro, estás como... Sí. Sí, totalmente, sí. É o que dice Miguelón, que quizás eses 40 minutos disfrutas moito máis, estás moito máis tempo encima da tabla, a veces que nun baño que parece idílico é facho de xente. Eu de feito teño ido a sitios que dices tú, hai un bañazo, entras, meteste 2 horas e ao final do baño non fixaches ni medio baño, porque pillaches 4 ou 5 olas, que ao mellor a mí na Marosa coincide un día que está... medianamente ben, en 40 minutos pillo-me 10 olas ou 15, sabes? Bum, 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 seguido, claro. E dices tú, sales como un campeón da agua, e dices tú, madre mía, triunfada. Iba che preguntar unha cousa, porque falabas antes da tensión un pouco que hai na auga, e gustaríame saber se esa tensión, antes, cando ti empezaste a facer surf, había tanta tensión como hai agora? Nada. Antes non había, verdad? Nada, porque, aínda que, por exemplo, no mundo... de competición houbera... Bueno, eu recordo unha época que sí, porque houve unha época que había moita máis xente, pero era mundo da xente de competición que nos xuntábamos en Nois, Machaca, ao mellor viña moita xente de Ferrol, de Coruña, e sí que se masificaba un pouco nese sentido de que non estábamos acostumbrados a ter xente. Uh-huh. Entón, esas 4 ou 5 persoas, de repente, metenche 30 máis na auga e dices tú, Dios mío, isto, pero bueno, era un día ou dous, ahora, pero, no, entre os aquí nunca, antes nunca houve tanta tensión como dicir, sí. Porque podías surfear prácticamente, escollías as olas, non,
non había ningún problema, nin nos siga vendo, sabes? A ver, o que pasa é que hai que respetar unha serie de normas de playas, pois, como sí, en todos os lados. Quizás moita xente da que nos escoita, pois, ainda non sabe moi ben esas, ou quizás non sepa as normas, sabes? Podrías explicarles así un pouco por encima cales son as principales normas do surf, porque supoño que non todo o mundo sabrá. Bueno, son moi básicas, é respeto, sabes? Tú, sobre todo, cando vas a unha playa que non é habitual onde tú surfeas, pois, se tes a xente local no pico, pois, telos que respetar, sabes? Se lles vai unha ola máis de a mau que a ti, pois, esperas, xa esperas a túa, que vai haber olas para todo, que non podes plantarte a un pico onde non é a túa playa, e estar a cañón, sabes? Porque o máis seguro que leves unha mala contestación ou crees mal rollo, pero non o están creando eles, está lo creando ti, sabes? Porque a mí non me gustaría que me viñeran a Marosa, 4 ou 5 tipos de fora, que non me deixaran pillar olas, sabes? Porque, a ver, sí, pero sí, bueno, sí. Non suele pasar, sabes? Nin se debe facer, e despois está claro que o que dices tú das normas é un pouco o que máis está no pico metido no... No, eso é o que pilla a ola. É a ola. O pico, para a xente que non o sabe, é un pouco donde comeza a ola. Sí. Sí. Donde hai que estar, digamos. Donde sí, donde hai que estar é ben colocadinho. É sin facer moito ruido. E despois, unha vez teñas tú a preferencia, que naide se che interfiera na ola, porque a ola ven sendo dunha. Outra cousa é que, como facemos moitas veces entre colegas tal, pois saltes unha ola, vayas facendo a mona tal, pero eso sí. Queda entre colegas. Despois, entre colegas tamén tens que respetar que se si estás surfeando e a ola vai ben, avisas, bom, pois home, non te vas meter sí. A cañón, porque tamén mítico pode... de vas a dereita ou vas a izquierda. Sí. Eso tamén é moi importante, de falar no pico, sabes? Vas, porque ao mellor, se ten dúas rompiendo, dúas salidas, pois queda unha sin surfear por non dicir, vou, tal, ou... o típico vaso ou tal, é o mellor fan amago os dous ou tres e non vai ningún, sabes? Paso día, pasa a romería. Falando un poquinho do que dices dos locales, bueno, tamén para a xente que non é do mundo do surf, os locales son a xente que habitualmente está nunha playa ou nunha ola. Sí. Tú, que papel crees que teñen que xogar esas personas, pois para que dices tú, para o cumplimento desas normas do surf, digamos? Pois, impoñer as normas un pouco. Eso sempre non quero dicir que vayas con cuchillo na boca e tal. No, todo o contrario. Falar con respeto, sabes? Eu creo que moitas veces por ignorancia ou porque non te conocen, tamén intentan saltarse un pouco tal, porque se non apallas son todos desconocidos, ao final non hai locales. Como dices tú, quero pillar ou... Pero, bueno, tens que estar... E dicir, oi, hai esta xente, somos aquí, e empoñerte un pouco en dicir, aquí hai xente que ten que ser un pouco valorada, que leva toda a vida nesta playa, claro. E non vale que che chegue xente toda de fora, e eso, que despois hai xente que anda máis que menos, pois eso, como claro. En todos os lados, se van chegar a xente que controle máis que ti, vai pillar máis olas porque sabe moverse, rema máis rápido, colócase mellor, falla menos olas... Pero bueno, o local está un pouco para iso, para darse a conocer nesa playa e identificarse como tal. Pero eu creo que é moi fácil, porque sí. Tú chegas a calquer sitio donde tal, se saludas xa te das a conocer que que tal, tal, canto tempo. Xa entras de bon rollo, claro. O típico de sempre nunha playa de locales, señas de Burelas, señas de Barreiros, señas de Viveiro, sabes? Sí. Aquí na Mariña, máis ou menos, os... que hai máis ou menos conocémonos, porque tampouco somos tanto, ahora somos máis, pero sí que nos conocemos todos, desde os máis veteranos hasta os máis sí. Que están iniciando. Que esta pregunta recorda-me esos vídeos de California ou así, de 4 ou 5 personas collendo a mesma ola, tropezando, caendo, digo, eso podes evitar se hai unha persona que che dice, ei, vou eu, a ola colles aquí, non remontes por aquí, intenta remontar... Sí, podes sabes. Evitar, pero... Que ao final evitar lesións, claro. Accidentes... Y... Sí, por exemplo, en playas así, ao mellor non tal, pero despois vas a picos que son máis peligrosos, é moi importante falar, ou botar un berro. Bom, non con intención de dicir a molestar, senón, bom, ten cuidado, ou vai alguén, tal, sí, para dicir, ao mellor está remando... Claro. Dous, tres metros en fondo de roca, e se che mete alguén ou che cae desde arriba,
pode ser un desastre, sí. E o desastre pós dous ou pós tres que vayan nesa mesma ola. Uh-huh. Evitar o que dices ti, a masificación é moi difícil evitar, sabes? Porque todo o mundo quere pillar esa ola, todo o mundo se cree con respeto, pero bueno, o que ten que ter respeto, se estás no pico, pois tocouche e tuveches esa suerte de poder remar esa ola. O que tens que ter respeto é que se xa levas 4 ou 5 olas seguido, pois, sí, oye, eso. Afloxar un pouco o ritmo, ser un pouco comprensivo, pois ao mellor con esa persona que leva media hora ou 40 minutos sin rascar unha ola, sabes? Pois dicir, vai, sabes? Un pouco de educación, ainda que tamén enseñas local, tamén, claro. Empatía, sí. Eu creo que iso é o que genera bon rollo na aula, ¿no? Que dices tú, hostia, pois este tío que xa leva 4 ou 5 olas, deixoume coñer unha, ainda que lle tocaba a ese, sabes? Sí. Ni máis ou menos. Sí. Maniobra, Mauri? Pois tampouco son unha máquina. Levo moito tempo surfeando, pero son moi básico, a ver, o mellor flotter, reentry, cutback, un snap, sí. Pouco máis. Tú eres regular, non? Sí, son regular, pero bueno, eu quizás un bon flotter con velocidade para pasar unha sección e seguir nesa ola, esa gustame bastante, sí. Sabes, así con fluidez e tal. Sí, sí, sí. Sí, esa gustame bastante, quedaríme con esa. E sendo regular, que prefires, dereitas ou izquierdas? Pois, prefiro dereitas, pero... Sí, normal. Claro. Vouche dicir, eu surfeo moitas olas de espaldas e tampouco... Claro, me camarosa, moitas claro, veces sale sí, de... Sí, entonces, hai veces que se si sale un bon pico de izquierdas, tampouco non vou buscando exactamente unha dereita, sabes? Se cae o canal ben... tal, pois a machacar a izquierda, sí, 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 sí. E despois temos aquí unha pregunta que é: que prefires, baños de olas cortas e tubos ou olas largas e maniobrables? Largas e maniobrables. Largas e maniobrables. Sí, a ver, os tubos están moi ben, sabes, pero bueno, é ese momento. É un bon momento. É un bon momento. É un, pero bueno, para mí, como para pasarlo ben na ola, quizás máis giros, tal, pillar velocidade, pasarse sesións. Sí, sí. Sobre todo, eu paso moi ben estes baños que non prometen, sabes? E ao final pillas un baño que ten sesións rotas, quedadas, donde xerá... Para ir xogando. Para ir xogando moito ca ola, que dices tú. No, esto non é unha piscina, sabes? Porque despois, sí, claro, sí. Salen che baños que baixas, take, metes todo o tubo e sales, bah, fixeches tú un olón, sabes? Pero, bueno, despois é moi divertido. A mí gustame moito outro, o típico baño de metro e medio onde podes facer moitas cousas. Sí. Algún baño que recordes así últimamente? Buah, últimamente. Teño baños de fai anos, sabes? Sobre todo con Luis Benino. Coincidimos en dous baños deste solitarios, prácticamente, sí. Unha curva. Sobre todo en slaps e outro en rino. Que é un slap para a xente que... Un slap é unha ola corta, como a que dices tú, de moita forza, tubo e... Normalmente pedra, debaixo, non? Sí, suele ser pedra e ola algo peligrosa, pero... Olas para entrar con sí, casco, es, non? Sí, con casco, e, bueno, esas surfeábamos antes máis en body. Ahora en surf evito máis ese tipo de olas porque é bastante máis complicado, sabes? Sí. Pero, bueno... Algún surf trip que fixeras ou algún que queiras facer ainda non cumpires o sonho, ao mellor? Pois mira, nunca foi moito de viaxar, a verdad, pero sí, falábamos xa tempo atrás este grupo que tiñamos un surf trip pendiente a Maldivas, por exemplo, sabes, onde podes surfear olas tranquilas, si sí, moito peligro e de moi gran calidad. Eu sigo esperando por ese surf trip ainda, sabes, que leva o grupo feito. E despois, algo que fixen, pois, a Portugal, sobre todo ca familia, por moi cerca, sabes? Típico alquilar cerca dunha playa un bungalow, estar ca familia aire libre, disfrutar das nenas e da parexa, permitir que che dean algo de tempo para escaparte esa hora e pico, hora e media, para estar na auga e despois volver xunto delas e facer a vida. Aquí temos suerte porque ao fin e ao cabo pues, temos aí un pouco cerca Asturias, que tamén hai boas olas, temos o País Vasco, Francia, non sei, 6-7 horas, que ao fin e ao cabo pues, tampouco é tanto, sabes? Si te motivas para ir unha semana. Son olas de calidad mundial, ao final. Aquí temos muchísimo donde surfear. A ver, hai moitas excusas a veces, bah, non entrotaba. Despois, unha pregunta que ven, comento vos un episodio que me pasou,
que con respecto a eso, sabes, de tal, pero bueno, temos olas de muchísima calidad, de muchísima calidad. Podes comentarlo ahora si queres. No sé, que xa que arrancache, venga. Non sei como era a pregunta, arruina, pero que arruina, non, arruina. Arruina. O peor día que recordes o a peor cousa que che pasou na auga que digas, Dios. Para olvidar, ir e non entrar. Esa é a miña peor ruína, sabes? Ir, chegar a un sitio, dar 4 voltas e volverme a casa sin surfear. Despois, a peor episodio onde me puden asustar foi un accidente que tuve na Machaca, cando facía corcho. Un pouco a inexperiencia, non, porque andaba, pero a confianza. Tuve unha mal caída, di no fondo, a cadera, lei un machacón nunha cadera, sabe, xa contando que non daba con nada. Sí que foi, desde esa teño lle bastante respeto aí donde sí. Donde hai esa sí, sí, sí. Ese fondo onde sabes tú que te tens que esperar para que te tape ben a ola. Sí que é verdad que tal, pero bueno, era daquela entraba con moito tamaño en corcho, así que esa foi a túa maior ruína, non? Esa ostión aí de na... esa ostión si sí, foi o máis grande que me din, si, sí, si, sí, non foi na cabeza ni nada, foi tal, pero disto que te quedas que non te moves e dices tú, uff, isto vai ser malo, porque asustaste e deixas que te saque xa auga pa fora e sí, que sales a duras penas machacao. Pero bueno... Non se te han surfear ou despois de eso ou non? No, un par de semanas. Sabes que non é moito tempo, pero sí un par de semanas moi duras porque non me podía sentar de selao, basicamente. En a casa caladín, estaba moi indo. Casa inestima. Ai xa! Eu ter que ir 40. Sí. Nunca partiche unha tabla ou cousas así, ou rompeos o invento, sí, sí. Un baño grande. Sí, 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 rompes material, rompes inventos, bueno, pero bueno, hasta tablas non rompín moitas, un par delas. Sabes, desto que che doblan e acabouse. E acabouse. Sí, pero bueno, a min o romper material é un putadón. Pero prefiero romper material a romper ter unha lesión ou calquera ou un accidente ou lastimar a alguén por poñer por diante o material a seguridade dunha persona, sabes? Moi importante iso sí, que dices. Sí, sí, sí. Bueno, falábamos antes de olas, por aquí quedounos un pouco claro as olas que máis ou menos che gustan, pero así a nivel máis mundial, agora que temos máis acceso a todo, que ola dirías tú que dices tú, joder, iso é un olón? Gústame esa ola, sabes? Pois facendo, a ver, hai olas moi importantes, está Teaupo, que dices tú, ves esa ola e... Non me meto en Teaupo, claro, ni che, claro, sabes? Pailan que ves aos profesionales, tampouco. Tal, un nivelazo de la Virgen, sí. Pero eu sin chegar a ese extremo, como sabedes que me gusta rodar moito e facer tal, eu creo que se me deran en Gold Coast un par de horas a min solo ali, eu firmaba ahora mesmo, sabes? Sin Snapper que... Rocks ali. Sí, sí. Eu solo bum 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 sí, sabes, tubitos, maniobras, un metro e medio e dices, buah, triunfada, pero claro, cando pasa iso ali, eu creo que deben ser por lo menos 500 na auga e hai moitas rompientes ou tal, pero hai moitos profesionales tamén neses tipos de baños, xa non profesionales do mundo da competición, sí. Sino profesionales, xente que ten muchísimo nivel que non temos aquí de momento, sabes, porque estamos anos luz de moitos anos de... Iso notase moito, o nivel de xente que vende a Australia ou xente que vende a tomar por saco, co nivel sí. Que ao fin e ao cabo hai por aquí, sabes, que... Bueno, a ver, no País Vasco hai xente moi boa, sabes, en Galicia tamén temos xente moi boa, pero genéricamente sí. A xente que vende alo... má moi moito máis, sabes, sí. Con 6 anos quizás xa esteña surfeando, aquí hasta sí, os, é distinto. Non sei, hasta os 10, 12 non eres aquí capaz. Aquí dependes da mobilidade moito. Claro. Porque también. Aquí, mira, eu recordo ir baños de inverno a Marosa que dices, pon dir ese zumbado. Sabes, porque desfases na Marosa é entrar porque non tiñas medio, se si querías surfear era o que iba. Era o que había, porque non podías ir nin a Nois, nin a Peizás, nin a sí, ningún lado, que andando, porque non tiñas medio, sabes? Os pais traballan, os colegas tamén estudiaban ou tiñan outra vida, sabes? E dependías moito de eso. Entón, a xente daqui pues, non empeza hasta moi tarde. Ora, teñen un pouco máis de suerte, porque xa hai alguma escuela por aí, por mediación das escuelas que poden quedar e ir facendo algo máis. Pero, bueno, ainda...
ainda hai que moito madurar eso de... Eu creo que os pais tamén son moito máis receptivos agora, á hora de, veña, lévote a facer surf, tal, porque eu antes dicía a miña mãe, levasme a... nin de broma, xa. Sabes, ou, por exemplo, ti, levoute algunha vez tua nai cando eras pequeno aí pues a facer surf? Aí teño que dicir que sí. Sí? sí, a mí é colegas meus, pero que pasa? Moitas veces non te poden levar, porque, a ver... Claro, era por traballo... De familia humilde, hai que traballar, hai que sacarse as perras e hai que seguir para diante. Se tú estás estudiando e ele está traballando, pois sí. Os momentos de inverno que pode estar, pois non dan as horas, ni tal, e de brau, sí que me pode haber levado unhas cuantas veces cos colegas, pois hasta Barreiros ou tal, sabes, que dices tú... Sí que tal, pero bueno, o que dices tú, miña mãe, cando empecé non era receptiva a este deporte tampouco. Miña mãe púxeme moitas veces pelotas de fútbol, baloncesto, esas más, pero non houve maneira, sabe? Sí, señor. Estaba claro que non era o meu camiño. Estaba tamén cando era máis pequeninha na tienda de Nacho, de Chistén Viveiro, comprando roupa. E ver aí unha tabla e dicía a miña mãe, mamá, quero probar o surf. A miña mãe dicía, non sei que, tal. Xa, xa, cara que se lle quedaría a Nacho dicindo, joder, que problema terá o mundo do sur, porque... Claro, xa. Xa, xa, xa. Sí. Bueno, Miguel, que lle recomendarías a esa xente nova que está empezando ahora a facer surf, ou que leva pouco tempo, que bueno. Errores que digas tú, xa os cometín eu, intenta non volver a facer, non facer o mismo? Bueno, pois... Que teñan paciencia, moitas ganas e, sobre todo, que disfruten de cada momento, da naturaleza, de estar cos colegas, sacar un pouco as preocupacións de estudios, de traballo, de moitas cousas, utilizar iso como ferramenta para a vida. Porque a min, se teño claro que como para a vida que me valeu de moito, sabes? Para esforzarme noutras cousas, para aproveitar máis momentos non só de surf, sino... familia, traballo, tal, e despois que non lle teñan medo aos litros nas tablas, sabes? Eso é boa, Eso é unha boa... Sí, moi bon consello, porque eu neso pequei, porque daquela xa estaba... A primeira tabla que comprei de surf, eu creo que, bueno, deixárame algunha evolutiva para probar, e despois a primeira tabla compraría a Nacho, en THC. Él veña, pilla esta tabla, tal, eu, sabes, como eu sabía chegar ao pico de andar en bode e tal, pensaba que tal, pensaba, non conocía moi ben o material do surf daquela, así que nun principio comprei ao mellor un par de tablas que eran moi axustadas pa remar, porque eu sabía de sí. Facer ben o take, esas cousas. Entón, aí, sí que intenten asesorarse por alguén que entenda e que teña probado moitas tablas e que teña unha tienda ou que sepa un pouco o nivel que tú tes pa dicirse intenta levar esta tabla ou isto, que non se queden tal, se ao final os litros nunca estorban. Outra cousa que teñas un cierto nivel, así que intentes axustar ciertos litros pa cierto peso, cierta ola, sabes, que tal, pero despois sí que, a ver, eu de feito teño tablas con moitos litros e teño tablas con poucos litros, sabes, cada tabla disfruta no seu momento. Eso creo que é algo que nos pasou a todos, non? De bof de sí. Surf, compras a tabla de segunda mão e chegas ali e non pilles nin a primeira ola. Nada, porque ao final son submarinos. Nin a sí, primeira ola. Nin a primeira ola, sí. Quizás ves a unha persona con un corcho 8 pés pillando e pasando e genial. Pillando e todo, sí. E dices tú, jolín, que guai, pillou 10 ou 15 olas, sabes? Sí. Eu non pillei ninguna, vou para casa. Sí, claro, pois... De eso se trata un pouco do material, pero bueno. Sobre todo que utilicen isto para disfrutar e desconectar e aproveitarlo para a vida mesma. Despois unha pregunta así un pouco máis personal. Ti que prefires, a Andy Irons ou a Kelly Slater? Bueno, a ver, eu tiño moi claro, Kelly Slater. Eu tiño clarísimo, Andy Irons. Sí, sí, claro. Son mundos moi distintos do surf. Claro, claro. Representan dúas cousas moi distintas, pero a nivel profesional os dous son a época dourada do mundo sí. Surf moderno. Ora hai xente moi boa tamén que sigue dando moita caña e de feito eu xa día de hoxe quedaríame con xente... Falábamolo outro día, Edan Ewing. Sí, por exemplo, ese estilo de surf gustame moito, Colón Andino, John sí, John, sabes, despois está
o outro lado que é o mundo brasileño, que é máis aéreo, máis explosivo, máis aéreo e tal, pero eu quedome máis co surf de auga que co surf de aire. Pero sí que bueno, a ver, Kelly Slater é para mim un referente, Andy Irons tamén, a ver, pero bueno, levaban vidas moi distintas. Sí, total. Levaban vidas moi distintas. Bueno, pois nada máis, non? Pouquiño máis, a verdade, moitas gracias por vir, por acompañarnos esta hora aquí de charla. Nada. Agradecer, bueno, en primeiro lugar ao Concello de Burela por deixarnos as instalacións para poder realizar este podcast. A Jovi Yellow por facernos ese magnífico logo que ten aí Miguelón detrás. Ese era o logo do podcast. Bueno, temos aí un par de agasallos para ti, a ver que te parece. Pois moitas gracias, non había por ti, porque eu viño encantadísimo a esta entrevista. Iso é unha... A ver, sinto-me moi halagado. Espero que teñades a personas moito máis interesantes que a mín, a verdad, porque xa vos dixen antes que había moita xente que... Aquí tens unha pegatina, un par de camisetas para ti. Vamos poñer por aquí, para que se vexa ben o novo surdo que vou ser eu miembro tamén. Que se anime moita xente, porque seguro que van pasar moitas cousas interesantes. Están se cociñando xa, Entonces... Temos moitos proxectos aí en mente xa. Vamos abrir isto. E regalamos che un botecinho de bonito de Burela, porque claro, xa que o podcast che se chama Ventrecha. A xente a pillar destas. Ese é do abuelo. Sí, ese é do abuelo. Está moi chulo tamén. A ver, vamos a ver. Así, perfecto. Más Andy Irons. Andy claro, Irons. Esa é a que dice, esa é a miña. Andy Irons. Esa é a miña. Está moi ben. Alégrome de que che gusten. Entonces, bueno, pues moitas gracias pola entrevista. Nada, moitas gracias a ti. Así que, bueno. Si surgen novas cousas xa iremos falando no sí, que vos poida ajudar. Que esperamos que volvas, Sí, no que vos así... poida ajudar. Sí, porque eu creo que nos quedaron algunhas preguntas interesantes no tintero. Pero pode bueno, ser, Si tens algún en mente, podes aínda. Teña unha que quería falar un pouco dela e vou vola comentar brevemente porque dicides unha persoa influyente tal que me pasou fai non moitos anos en Longara. O típico baño que está así regulero, pero hai olas para surfear, tal. Estábamos eu e Luís Escolar na ali, bueno, chegou unha furgoneta adaptada, do mundo do surf adaptado. E dixen, va, que pouca consideración temos e que pouco sabemos da vida, porque estamos aquí casi chorando por un baño que tal, e houve unha persona que se baixou da furgoneta, tirou a súa silla de surf, sabes? A mí influyoume moito esa persona respecto a renovar ganas, dicir, Dios, esta persona baixouse, subeuse a silla, arrastou a tabla, baixou ca silla hasta a playa, vistouse como puido, sabes, era o típico día xa de inverno, e dices tú, bah, e nosotros aquí intentando, sabes, dicir, bah, dando un pouco de excusas ao baño que esta xente que está co ten moito máis complicado é que dices tú, Dios mío. Vaya pasada de espírito, sabes? E iso sí que foi unha cousa que me chamou moito a atención fai unhos anos, sabes? Dicir, Dios, como unha persona que non conoces de nada e que non teña o nivel de un profesional ou de alguén que admiras tú da zona local que che poida influir tanto. Por iso que a veces a vida dache leccións no momento menos esperado. Boa sabes? Reflexión, moi inspiradora, sí, verdad? Sí, era é unha pregunta que sí que quería sacar bueno, con isto xa sí que felicitamos. Agradecemos, porque foi unha cousa que me pasou e que me quedou gravada creo que para toda a vida, sabes? É unha cousa de dices, Dios, a veces non valoramos o afortunados que somos, sabes? Porque na nosa ignorancia non nos sabemos, sabes? Claro, claro. Pero bueno, é pa ben, sabes, que pasen estas cousas é pa ben, e caiga esa xente que por desgracia pa eles lles pase algo malo e esteñan esa situación, pero que ao mesmo tempo teñan o coraje pa dicir que siguen aí, sí, é seguir adiante, sabes? Actitude pa adiante. Sí, é unha actitud claro. que se debe reflejar moito no mundo de calquer deporte, xa señado surf, fútbol, en calquer cousa. E aí xa si que deixo, despois si facemos outras entrevistas sacamos máis preguntas que hai moitísimas. Pois moitísimas gracias, tío, espero que estiveras cómodo, alegrámonos moito de que esteñas aquí. Sí, pois igualmente.
Gracias, Lobo. Ah, bueno, gracias a Nacho Muño que está ahí detrás. Eso es, grande Nacho. Nos vamos a estar.